A costura invisible é un tipo de costura que non se ve nin desde o interior da prenda nin desde o exterior. Para que non se mova o tecido, facemos un ganduxo e preparámonos para coser desde o interior da prenda. Doblamos o borde para fora deste xeito. E pasamos a agulla primeiro pola parte de arriba e despois pola de abaixo, collendo só unha hebra, o máis fina posible, porque senón verase polo exterior. Aquí está. Teñen que ser así de finas. É un proceso delicado e hai que coser con moito coidado, sen dar tiróns nin tensar o fío de máis, porque as hebras poden romper. O resultado é unha especie de zig-zag que une as dúas partes. Vedes? Collemos unha hebra de arriba e outra de abaixo, unindo as dúas partes. Rematamos a costura sempre na parte de arriba, pasando a agulla por dentro do fío, deste xeito. Pasamos a agulla por dentro do fío. E unha vez máis. Retiramos o ganduxo e comprobamos que a costura quedou ben feita. E que non se ve ningunha das puntadas. E aquí está a nosa costura invisible.